Non sei se alguén ten unha pregunta, alguna dúbida que lle quedara das xornadas que queira preguntar aos exponentes. Desculpamos tamén a Julián e a Adrián Laureda que non puderon quedarse para este final. Alguna cousiña que queirades introducir? Alguna dúbida, alguna pregunta? No, se me preguntó, pero con la de Roberto me salió una historia. Porque hablaste con Simón el tema de la decisión de quién juega el portero, ¿no? Sí. Que llegaste al acuerdo de que sí, que puede influir, pero que toma la decisión el entrenador. No sé si es una pregunta o una idea, ¿no? En el sentido de, tú ves a los porteros, ¿no? El día a día, ves cómo trabajan, pero entiendes que tú también ves un poco la conexión, ¿no? Que pueda tener con la defensa, ¿no? Que es la línea más cercana que tienen y son los que al final los últimos que ven a la hora de jugar. No sé si tú puedes influir también en ese tipo de agrupaciones al entrenador, de oye, pues con este portero, con los centrales, pues se llama mejor o entiende mejor los conceptos o, ¿sabes? Ese tipo de ideas extra que puedes tener para influir en la decisión. Tenemos que ser claros con el entrenador, tenemos que dar toda esa información, eso al final es información profesional. Incluso si pasan por mejores etapas, en el entrenamiento, con los compañeros, a la hora de transmitir, la sensación que él pueda tener, al final estás viendo si el portero está siendo más receptivo o no está siendo receptivo. Nosotros yo creo que tenemos que coger toda esa información y cuando nos sentamos con el entrenador decirle, le veo bien, creo que es comunicador, creo que para esta situación es líder, creo que para esto. Tenemos que darle todo sobre la mesa, poner todo el cóctel ahí. Pero al final sigo pensando que la decisión tiene que ser del entrenador. Nosotros al final somos entrenadores de porteros, no somos entrenadores, no tenemos que tomar esa decisión y creo que no se debe tomar, salvo en situaciones muy claras donde probablemente veas un portero mucho mejor, pero probablemente no te va a comunicar porque lo va a ver el entrenador. Pero cuando hay mucha igualdad entre varios porteros, tenemos que darle todos los mimbres, pero al final yo creo que es el entrenador el que tiene que tomar, porque creo firmemente en eso, que es el entrenador el que tiene que tomar tanto esa decisión como otra. Non sei se alguén quere aportar tamén algo que a mellor é distinta a perspectiva que tedes, incluso tamén no fútbol afeccionado, máis afeccionado quizás, que non, a mellor non existe esa figura da que tanto nos comentou Roberto e queredes aportar algo. Sí, bueno, eu penso na mesma línea, máis que nada porque, inda que debas ter en conta o punto de vista do porteiro, eu creo que ao final o entrenador é quen ten que asumir a responsabilidade, non? Entón, tanto en aficionado como en amateur, eu tamén opino na mesma línea. Eu creo que, bueno, por exemplo, pola miña experiencia eu teño entrenador de porteiros, creo que é unha forma de protexer tamén esa relación, porque eu creo que é unha demarcación, o entrenador de porteiros foi porteiro, eu creo que é unha demarcación e unha situación que se debe protexer, porque creo que o entrenador de porteiros ten que ser unha persona cercana, e con esa toma de decisión por parte do adestrador creo que fortaleces moito esa relación que poden ter eles, e creo que é o máis inteligente tamén en ese sentido. Cris, non sei como se ve esta figura tamén no fútbol femenino. Nós, por exemplo, nunca tomaríamos a decisión sin contar que a opinión do entrenador de porteiros e precisamente o que acaba de decir é importante porque é verdad que a relación que teñen as porteras co seu entrenador directo de forma específica é tan cercana que elas non poden ver que a decisión, o sea, non é, pero que non poden ver que en decide sea él, porque entonces esa relación pode chegar a romperse. Entonces, eu creo que a decisión directa e a responsabilidade é do entrenador, pero obviamente, como pasa moito tempo co entrenador de porteiras, pois debería de ter moitísima opinión e debería escoitar cada vez que nos di pois esta está ben ou esta non está ben e poder debatir por eso mismo, porque el tamén ten que sentir que a súa opinión é importante porque el tamén vai a estar motivado. Entonces, eso, a súa opinión vai a contar sempre, pero a última palabra en este caso é do primeiro entrenador. Alguna cousiña máis? Non sei se algo que queirades comentar, referente tamén ao que dixo Roberto, e a cousas como que nos puderon quedar antes con Iago, cando íbamos a Iago apurados, alguna cousiña tedelos aquí para preguntarles. Si non, comento, enlace un pouquiño tamén facendo un pouquiño de resume, de conclusión con todo o que tivemos nestas primeiras jornadas de fútbol en Lugo Burela, pois vendo diferentes modelos, diferentes análises, creo que dando unha visión, pois, evidentemente, que o contexto, que tamén influe moito, non? Vimos pois un fútbol profesional, un fútbol máis afeccionado. Falabas o Roberto, por exemplo, desas vivencias, de seguilas mantendo en calquera categoría. Nós que nos centramos, e Fútbol en Lugo é un pouco unha página web, máis que nada unha comunidade tamén en torno e referente ao fútbol afeccionado, tanto masculino como femenino. Non sei
por exemplo, Roberto, que estás moi máis encaminado ao fútbol profesional e que vives ou que viviches tamén a parte de base e a parte de amateur, como se poden aplicar eses conceptos, falábamos antes Juan Bruno, de optimizar recursos no fútbol afeccionado? Como podemos aproveitar todo iso que nos dá o fútbol profesional, cando non hai eses tantos recursos? Bueno, os recursos tenemos que intentar adaptarnos, buscar eses recursos donde o club nos lo poda dar, a categoría, os propios xogadores, e buscar solucións, non por ter máis recursos vamos dar peor traballo e peor dedicación. Probablemente se conseguimos os adestradores adaptarnos aos clubs e deses recursos que teñamos, sean maiores ou menores, sacar un rendimento alto, o que temos que facer ao final o xogador presinte o que está pasando nos adestradores e temos que adaptar. Se non temos uns recursos moi altos, pois buscar os que teñamos e a partir de aí sacar o máximo xugo deso. Non podemos só quedarnos en que eu non podo ter o campo inteiro, que non teño cámara, e que non teño dous preparadores físicos, e que non temos técnico axudante, que non temos... Non. Do que teñamos temos que sacar o máximo rendimento e exprimir o máximo esa esponxa que teñamos en cada club, sexa profesional, sexa amateur ou sexa de fútbol base. Falamos tamén un pouco de todas as categorías polas que vós mesmos fostes pasando e falastes delas nas ponencias. Non sei un pouco que factores credes que influen no chegar máis ou menos arriba, tanto na carreira futbolística como na do adestrador. Roberto, pois temos o exemplo de que chegaches aí ao fútbol profesional, vimos antes a trayectoria de Iago que esta temporada chegou aí á segunda división B. Como vedes esa opción de escalar, de rangos de importancia? Por Iago, se queres, para comentar un poquinho, para que fales de ti algo máis. Bueno, pois eu creo que a maneira de chegar, sobre todo no meu caso, é traballando. Os que vimos de abaixo e os que, pois, neste caso non fomos futbolistas profesionais, non nos queda máis que chegar de outra maneira. Iso é por medio de un traballo e sobre todo de rodearse de boa. O hilo de todo isto, tanto no adestrador de porteiro, segundo adestrador e demais, eu estuve moito tempo adestrando en categorías amateur do máis baixo, tendo 3-4 persoas comigo e todos cobrando 0 euros. Ao final, o que nos movía era a pasión, eran as ganas por facer as cousas ben. Evidentemente hai que encontrar esa xente, pero bueno, para min, unhas jornadas como as de hoxe, esta xente que está aquí e a xente que está conectada desde a casa, para min é un baremo fiable para saber que é xente que ten o que tedes, non? Pois ganas de mellorar, ganas de cada día ser mellores e pouco a pouco, evidentemente, din que tanto no fútbol, no deporte como na vida fai falta un pouco de sorte, eso está claro, pero a sorte tamén se busca, non? Por medio do traballo. Eu creo que hoxe houve exemplos claros, Simón, aquí a compañeira, que a verdade é que representastes un traballo brutal, pareceme moi boa a túa ponencia. Roberto no fútbol profesional, como non, os compañeros que temos aí ao lado, a Juan, que bueno, que vindo desde abaixo facendo as cousas ben, se pode chegar, pero é con traballo. Creo que non hai outra receta, o sea, milagros ou casualidades danse moi de vez en cando, e sobre todo eu creo que o difícil non é chegar, que tamén, senón manterse, e iso ten moito que ver co que dicía Juan, de ter ganas, de ter pasión, de ter humildade de cada vez ser mellor, bueno, de darlle, non? Como di o Anxo Carro, isto é o Anxo Carro e hai que sachar, non? En este caso, pois, nós temos que traballar e cada día intentar ser mellores. Eu creo que esa é a principal idea para poder chegar. Apuntaba, Iago, que os que non fostes futbolistas profesionais, pois o mellor era outro camiño, costábamos de outra maneira. Aquí temos o exemplo de Roberto, claro, que evidentemente chegou ao máis alto no mundo profesional. Temos o exemplo de Cris, que evidentemente non é fútbol profesional, pero sí que puideches chegar a xogar, digamos, en equipos
destacados, por así decirlo, do fútbol femenino, que se me entenda o que digo, porque evidentemente non estamos falando para nada de fútbol profesional, tristemente. Non sei iso en que medida vos influe, tanto Cris como Roberto, a hora de, credes que é máis fácil poder adestrar a un equipo sendo, despois tendo xa xogado e a un certo nivel? Que se entendan as diferenzas tamén, A ver, pola miña parte, que sí que intentei, sempre estuve vinculada a entrenar mentras que estaba xogando, creo que no meu caso é como que son unha persona diferente. Non creo que por haber xogado antes se me den as oportunidades que se me están dando, porque, repito, mentras que estaba xogando casi nadie sabía que tamén estaba entrenando, e casi nadie intuía, ainda que pola miña forma de xogar un pouco, se podía ver que non calaba, sempre estaba dicindo algo, sempre estaba interactuando con as miñas compañeras, así que se podía intuir que quizás iba a acabar entrenando, pero non creo que se me deran as posibilidades por eso. Creo que foi máis ben un traballo de deixei de xogar e xa está, pero a miña vida como adestradora seguiu. Parou a outra vida, vale, xa está, non xoguei, pero xa está. O sea, seguiu a outra vida no seu curso, é dicir, se parase de xogar e se me dera a oportunidade a partir de aí, pues podría entrar dentro desa vaca, pero non foi así. O sea, eu xa tiña 7 anos de experiencia antes de darme a primeira oportunidade, non foi, vale, deixo de xogar e agora quero entrenar, non, xa tiña unha base de antes, entonces non creo que o sea, non me vou a meter en ese saco, o sea, non o vexo así. Esa é a miña opinión, vamos. Roberto? Bueno, penso que cando estamos competindo somos conscientes que todo chega a ter un final, as etapas dos deportistas de distintas categorías, a veces por traballo, a veces por familiares, ou a veces porque chegas a unha etapa que se termina, non? O máis importante de todo é o proceso, e sobre todo os últimos anos, que sepas un pouco hacia onde queres ir encaminhado e que te formes. A formación é superimportante dentro do deporte. O deporte vai cambiando continuamente, tens que adaptarte, ter conocimientos, e pois é verdade que sigo pensando que xente traballadora, xente con conocimientos e xente que o haya vivido, que han sido deportistas non a alto nivel, pero sí que estuveran nesa categoría, para min penso que xa van con ventaxa. Penso que un xogador de terceira división que despois entrena en terceira división, creo que ten máis ventaxa se esa dedicación, se ese traballo é igual que unha persona que non estuvo nunca aí, porque probablemente esa xestión de grupo, que hoxe é tan importante, aparte de verdadeiramente dos partidos, hoxe gestionar un grupo é super complicado, e haber estado aí creo que che dá unha ventaxa para poder tomar eso, e despois penso que co paso dos anos non che abre máis portas. Hoxe en día estamos nun fútbol que son resultados, pode ser que a veces a hora de chegar a un sitio, se pasaches antes por outras etapas, che poden abrir máis as portas, pero penso que según che abren a porta, che cerran. Así que se non o gañas, esa porta que che abriron, esa porta que che cerran, porque os proxectos non existen. O Nafti comentaba outro día, ten toda a razón, non existen proxectos, existe o día a día, existen resultados, e como non se consigan, da igual que haya xogado fútbol, que non haya xogado, ou na categoría que sea, que como non consigamos resultados, metas e transmitas, e sobre todo esa xestión de grupo, penso que a partir de aí non se chega. Falaba agora Roberto de xestión de grupo, e con isto xa remato pola miña parte, se alguén quere tamén intervir, pois damoslle tamén voz. E ligo tamén un pouco o fútbol afeccionado, dirixida a Bruno, a Juan, a Simón tamén especialmente, bueno, a todos realmente, pero falando desa xestión de grupo, en equipos, como é o caso de Juan, como é o caso de Bruno, como é o caso de Simón tamén, e como foi o caso de Iago, xogando, tendo de xogadores a xente coñecida, a incluso compañeiros, amigos. Como é esa xestión de grupo? Non é o caso de chegar a unha cidade, a un sitio distinto, que tamén ten os seus puntos, pero especificamente no fútbol aficionado hai moitos casos na provincia que o adestrador da vida adestra o equipo do pobo. Como se xestiona ese grupo? Quen queira comezar? Bruno, Juan? Bueno, en mi caso, cuando llegó el primer equipo, estaba entrenando los juveniles. Cuando doy el salto al primer equipo, bueno, 8 jugadores abandonan la disciplina y llegan otros 8 nuevos. Bueno, muchos de ellos los conocía, había estado con ellos en categorías inferiores. Y yo creo que toda relación se basa en la sinceridad.
no se le puede vender al jugador algo que no se puede cumplir. Tienes que mirar a la cara, ser sincero con él, decirle que vas a escoger los 11 mejores el domingo para jugar. Eso en cuanto al partido. En cuanto al entrenamiento, antes comentaba, me parece que era Simón, creo, que no hacía distinciones entre suplentes y titulares en el entrenamiento semanal. Bueno, yo la verdad que eso me parece totalmente acertado. Durante la semana no hay titulares ni suplentes y el domingo pues escoge los 11 mejores y, como decía Roberto, los 11 mejores para ese partido le tocaron jugar, pero tampoco son suplentes. Y más en estas categorías que creo que todos los jugadores tienen que sumar. Juan, tocache que escapaches este ano do pouco. Sí, bueno, a verdade é que é un condicionante máis. Hai xente que di que é positivo e xente que é negativo. Eu creo que o tema é saberlo enfocar. É dicir, como entrenador tens que ter claro cando aceptas ese cargo que estar dispuesto a asumir as consecuencias que eso poda provocar. É dicir, se no meu caso iba a entrenar estes anos pois a unha serie de amigos, eu tiña que ter claro que era capaz de facelo. O mellor hai alguén que pola súa personalidade ou porque non quere ter algún posible enfrentamento, por así decir, pois non aceptaría o cargo. Como digo, en calquer faceta, eu creo que hai que ser consecuente. Unha vez que aceptas, xa non podes mezclar. A partir de aí, a vida de entrenador ten que ser a mesma, ya que o mellor en algún momento podas ter que modificar é a de fora do campo. Haberá quen pense que te handicaps, terá algúns, tamén ten outros puntos positivos a favor, non? En este caso sí que creo que é moi importante, pero xa non só por este tema de sexan amigos, conocidos ou non conocidos, que o entrenador gana credibilidade por medio dos feitos, en donde se ao final, no día a día, co teu traballo, as túas decisións, que a túa forma de actuar, a plantilla ve que eres consecuente, pois eu considero máis unha ventaxa que unha desventaxa, sendo, pois claro, un contexto. O entrenador ten que ter claro cando acepta que vai saber diferenciar. Se o xogador é capaz de diferenciar, genial para todos. Se o xogador non é capaz de diferenciar, aí é cando o entrenador pois ten que primar o entrenador por diante do amigo. Simón? Bueno, non teño moito máis que añadir, teño varios amigos no equipo. Eu creo que eles sabían desde antes de que eu chegara ao equipo que o meu objetivo era chegar aí, que o meu objetivo é ser profesional neste mundo, o respetan, entón eu creo que son dous tipos de ou dúas relacións distintas. Unha cando estamos adestrando no partido, máis profesional, de respeto total polas dúas partes, e outra fora. E creo que ao final o que se debe facer é darlle naturalidade, respetar a todo o mundo por igual, e no meu caso sí que podo decir que crearon esas dúas relacións, unha fora totalmente distinta a que hai dentro, e creo que nós, polo menos, o levamos con naturalidade. Eu creo que se eles ven que a túa paixón é iso, que te dedicas ao 100%, o van a respetar moitísimo, porque son os teus amigos, que cal nese sentido non creo que señan, se son amigos de verdade ou conocidos, o van a facer de corazón, e iso creo que é máis positivo que negativo. Iago, tamén se queres aportar algo da tua experiencia no Palmeiras. Eu só vou contar unha anécdota. Hai varios anos, o ano despois de estar no Pontevedra B, quedo sin entrenar, líanme os do equipo do pueblo para que colla o equipo en segunda regional. Eu primeiro lles digo que non me meto aí. O presidente é un amigo meu, métese de presidente, moitos compañeiros de pandilla dentro. Ao final acepto porque non sale nada. E hai xogamos un sábado, fago convocatoria, queda un colega meu sin xogar. Ganamos ese partido e salimos a noite cando se salía. E cando... Hai anos, non? Eso. Entonces íbamos polos locales, primeiro tal, pago eu unha ronda de 5. Pois vai Simón, paga a ronda de 5, lle toca o que quedou sin xogar, paga 4 e deixa a miña. Entonces aí é cando me di conta de si eu, si son capaz de lidiar con isto, vou ir para arriba, e ir por arriba este íntimo amigo meu, mo recorda sempre. Hai 2 semanas cando xogamos contra o Dépor, ele do Dépor ida por arriba, empatamos,
dixo que sepas que xogastedes moi ben, gustoume moito o equipo, pero sigue sendo un cabrón que non me pusestes aquel día. Bueno, cousas que ten entrenar nestas categorías, non? Pero creo que é un pouco un exemplo de que si nos dedicamos a isto, pois tanto temos que distinguirnos como os propios xogadores. Cris, non sei se tamén entendo que evidentemente pues, adestras a compañeiras ex túas, como ves isto que estamos comentando? Pois é máis o mismo do que estaban dicindo eles tamén, quero dicir, no momento en que eles saben, en este caso elas saben, pois que é a miña pasión e que vou ali, e son a adestradora, pois respeto mutuo, elas respetan o meu traballo e eu respeto a súa faceta como xogadora. Fora deso, a relación ten que ser a mesma. Si é unha amizade de verdad, non debería haber ningún problema, pero no campo, todas as consecuencias que ten que asumir unha xogadora suplente, unha xogadora lesionada, unha xogadora que non contamos para xogar, etc. Pero con respeto e sinceridade, obviamente. Para iso hai unha relación de amistad. Eu só vexo, si é sincero, só vexo o lado positivo tamén, porque che vai axudar. Conócete. Roberto, este capacitado para adestrar a Sociedade Deportiva Chantada? Xa dixen antes que me faltaba preferente, así que a ver se... E convivir que a xente do povo, Penso que se somos o que acaban de comentar todos os compañeiros, se somos claros co xogador, se tes unha idea, o propio xogador sinte eso. Eu pasoume a primeira etapa de adestrador de porteiros que tuve que convivir con Juan Carlos, que a temporada pasada éramos compañeros de portería, é dicir, el me collía e me decía que situación máis extraña, porque é verdade, de estar compañeiros de portería o ano seguinte eu poder adestrado, pero podo decir que foi fantástico porque se un dos mellores compañeros que eu tive durante toda a carreira deportiva éramos compañeros, os propios porteiros, non? Normalmente vedes as relacións que teñen os porteiros e normalmente sempre vexades un porteiro con algún central ou de algún línea defensiva, non sei por qué, pero sempre va a ver un porteiro por aí de amigo e vai ter algún defensa, pues, sobre todo da línea defensiva. En este caso eu tiña moi boa relación con él como compañeiro, independentemente de quen xogara, e depois como adestrador, pues, ao final el sabía cal era a miña forma de traballar, eu sabía como era el, e penso que ao final é unha ventaxa, porque el conocíame a min, eu conocía a el, eu podía saber que lle podía sacar a el podía saber que me podía sacar a min, así que se hai respeto, dedicación ao traballo, e eres claro ao final, penso que tamén esa experiencia a min serviume moito e, como dicen os compañeros, positiva sempre que sexamos nós mesmos. Pois non sei se alguén quere engadir algo máis, se lles quere preguntar algo, é o momento, se queredes facer alguma cuestión, alguma pregunta. Creo que por aquí, pola retransmisión en streaming, non temos nestes momentos ninguna cuestión, ninguna pregunta, así que se vos parece, damos por rematadas estas primeiras jornadas Futuro y Lugo Burela Bonita. Hai que dicir que en algúns sitios, os luns, cando perde o equipo, en algúns vilas tal, o día seguinte suben a barra do pan, o café, todo eso, sube un pouquinho habitualmente. Nada, un placer, mil grazas